O BNG e o PSOE volverán ir da man en Pontevedra para aprobar os orzamentos municipais para 2026. Son unhas contas de récord que superan os 103,7 millóns de euros que hoxe foron presentadas polo alcalde e polo voceiro do Grupo Socialista. Ambos coincidiron á hora de destacar o bo entendemento entre as dúas formacións. Que tal, saúdos? Hoxe nas novas seguimos falando das consecuencias da borrasca Joseph na nosa contorna. Un temporal que, como xa lles avanzábamos onte, provocou importantes danos no tellado do cuartel da Garda Civil de Sanxenxo. Segundo a subdelegación do Goberno en Pontevedra, estás xestionando xa un contrato de emerxencia para reparalo o máis rápido posible. 10 adegas da comarca do Salnés beneficiáronse dunha liña de axudas da Xunta para a reconversión de viñedos. Medio Rural repartiu entre elas 350.000 euros. Unha delas foi Terra de Asorei, que aproveitará esta achega de 72.000 euros, no seu caso, para a creación dunha nova plantación de 4 hectáreas en Barro. A Deputación de Pontevedra dá por rematada a entrega dos informes da Oficina de Transformación Comunitaria aos concellos para implantar sistemas enerxéticos sustentables e eficientes. Hoxe reuníronse cos representantes dos 11 municipios que quedaban pendentes para explicarlles o potencial do programa Máis Renovables para a creación de comunidades enerxéticas. E hoxe nas novas van coñecer a Eros. Trátase dun gato da rúa que atopou no colexio de Viñagrande en Vilanova unha segunda oportunidade. No centro decidiron adoptalo e coa súa axuda fomentan valores como a convivencia e o respecto animal. A implicación da rapazada neste proxecto educativo está sendo exemplar. E o auditorio da Casa da Cultura de Outes incorpórase á rede galega de teatros e auditorios xestionados pola Agadic. Así, Outes dotarase de maior financiamento pro deseño dunha programación escénica estable ao longo do ano e tamén de maior calidade. Vémolo todo de contado aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. Bueno, pois xa lle avanzábamos onte, o paso da borrasca Jose provocou importantes danos no cuartel da Garda Civil de Sanxenxo. Neste caso, parte do tellado voou cos fortes ventos que deixou este temporal. Segundo a subdelegación do Goberno en Pontevedra, estase xestionando xa un contrato de emerxencia para reparalo o antes posible. A borrasca Joseph deixou a súa pegada no cuartel da Garda Civil de Sanxenxo. As instalacións perderon parte do tellado por culpa dos fortes ventos. Pois é un dos efectos máis salientables do temporal que temos sufrido pois na provincia prácticamente, con toda esa augadura de parte do tellado. Foi precisa a intervención dos efectivos de emerxencias para retirar os restos que se esparexeran polos arredores e para asegurar a estrutura, evitando que se produciran novos incidentes. Quero trasladar sobre todo o agradecemento á colaboración do Concello de Sanxenxo, do alcalde que me acompaña aquí, porque, bueno, pois tanto o traballo dos bombeiros, a propia policía local e o persoal do Concello. Creo que é fundamental, sempre o digo cando teño ocasión, a colaboración institucional absolutamente satisfactoria. Xa polo día os estragos foron supervisados polo subdelegado do Goberno en Pontevedra e o alcalde de Sanxenxo. Durante a visita, Belosada anunciou que a reparación se adxudicará como contrato de emerxencia pola Garda Civil. E malestar en Ribeira ante o incremento dos roubos en establecementos comerciais, vehículos e vivendas que están a xerar unha sensación de inseguridade entre a cidadanía. A Asociación de Empresarios, preocupada tamén pola vaga de actos delitivos que se está rexistrando, xa solicitou unha xuntanza coa alcaldesa María San Pedro. Dende a patronal demandará unha maior presenza policial nas rúas, como xa teñen solicitado en reiterados escritos a subdelegación do Goberno, que ata o de agora non tiveron resultados satisfactorios. Consideran os empresarios que a presenza das patrullas tería un efecto disuasorio pros ladróns e incrementaría a sensación de seguridade entre a veciñanza.
O BNG e o PSOE volverán ir da man en Pontevedra para aprobar os orzamentos municipais para este 2026, unhas contas récord que superan os 103,7 millóns de euros e que foron presentadas hoxe polo alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e polo socialista Iván Puentes. Ambos coincidiron á hora de destacar o bo entendemento entre as dúas formacións. A intención é aprobar as contas no pleno canto antes. BNG e PSOE volverán unir forzas para aprobar os orzamentos para Pontevedra neste 2026. Vamos a seguir avanzando na línea de facer de Pontevedra un referente en moitísimas cousas, non? E neste sentido, bueno, obviamente é necesaria e agradeces expresamente a seriedade do Partido Socialista a hora de chegar a acordos. Frente a un universo estatal e incluso internacional de crispación irrespirable e de política absolutamente irrespirable, inútil e condenable baixo o meu punto de vista, en Pontevedra somos capaces de falar, somos capaces de acordar un acordo pleno, amplio e global. Estes orzamentos marcan un novo récord, acadan os 103,7 millóns de euros, superando en algo máis de 5 millóns os do ano pasado. Mais da metade dos fondos destinaránse a gastos correntes, capítulo que recolleu o novo contrato de residuos. Tamén medran máis dun 24% o capítulo de investimentos, ata os 14,9 millóns de euros. Vai o pabillón de Monteporreiro, 2.331.000, a eficiencia enerxética na zona centro e norte de 2.321.000, o Parque da Parda con 2.119.000, Mollabao e Rosalía de Castro con 1.863.000, a renaturalización do Gafos con 4.664.000. Antes de chegar a un pacto, socialistas e nacionalistas analizaron o estado dos acordos do ano pasado. Segundo o PSOE, 80% cumpríronse ou están en proceso. Agora inclúen propostas que superan os 10 millóns de euros. 4 focos de atención fundamental. O primeiro son os barrios e o rural pontevedrés. O segundo son a mellora e o incremento dos servicios públicos, fundamentalmente en ensino, en política social e en seguridade. En terceiro lugar, a atención a un problema fundamental que teñen todos os pontevedreses e pontevedresas, que é a vivenda, e en cuarto lugar tamén o emprego e o desenvolvemento económico da cidade. Tanto Lores como Puentes foron moi críticos co papel do PP. Segundo o alcalde, aínda que foi convidado a facer achegas aos orzamentos, non realizou ningunha. O Partido Popular é la nada. Non hai alternativa ninguna. E este señor está limitándose a criticar e a ir detrás de calquer problema que poida haber ou algunha persona que este afectada por algo, pois iso é o que lle preocupa a este señor, pero propostas serias e sensatas e de avanzar a cidade, desde logo non as hai, non? A utilidade do voto ao Partido Socialista para exercer a oposición frente á inutilidade do voto ao Partido Popular e Rafa Domínguez no ano 2026, absolutamente nada terán que agradecerlle os pontevedreses e pontevedresas a Rafa Domínguez e ao Partido Popular. A intención das dúas partes é que o Pleno poida aprobar os orzamentos pro 2026 canto antes. Este xoves, a Corporación Municipal de Rianxo vai celebrar o pleno ordinario correspondente a este mes de xaneiro. Na orde do día figuran un feixe de puntos, entre os que se atopa a aprobación das obras incluídas no Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para este 2026. Segundo o equipo de goberno, trátase de proxectos para seguir avanzando na mellora de accesos a núcleos e na ampliación dos servizos de auga e saneamento nas parroquias. A Corporación Rianxeira celebrará mañá xoves o pleno ordinario correspondente a este mes de xaneiro, o primeiro do ano 2026. Na orde do día figuran puntos importantes, como é o caso de varios convenios con medio rural, para darlle continuidade á xestión de franxas secundarias, ou con portos, para regularizar unha serie de situacións que se dan na fachada marítima. Aínda así, o asunto que centrará a atención da sesión será a aprobación das obras do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña para o presente ano. O equipo de goberno decidiu incluir varios proxectos de mellora de accesos a núcleos rurais para seguir coa renovación dos firmes, así como tamén varias actuacións relacionadas coa ampliación das redes municipais, tanto de saneamento como de abastecemento de auga. Por un lado, ampliar a rede de abastecemento de auga dende Ourolo ata a Burata, chegando, por tanto, ata a fronteira con Boiro a través da ASE 305. Teremos desta maneira a rede principal aí e a partir de aí poderemos ir ampliando tamén cada distintas aldeas situadas a un lado e outro da estrada, e por outro lado
un proxecto ca mesma orientación, ampliar a rede de abastecemento de auga a través das AC305, pero neste caso, dende Pousada ata a Capela, na parroquia do Araño, non? Cubriríamos toda a recta da AC305 nesta parroquia, tendo, por tanto, tamén a línea principal e a partir de aí poder ir sacando ramales para as distintas aldeas, non? Os dous proxectos teñen un importe semellante, en torno aos 180.000 euros, un poquinho máis, pero nesa franxa, non? Por outra banda, o goberno rianxeiro decidiu tamén dentro do POS, pero na súa fase adicional, darlle continuidade á renovación do paseo marítimo na súa segunda fase, dende a praia do Pazo ata o Castelo da Lúa. No último pleno que tuvamos no ano 2025, aprobamos a renovación do firme do paseo marítimo de Rianxo entre Rinlo e a praia do Paso. Agora o que incluímos é dende a praia do Paso ata o Castelo da Lúa, non? Ese tramo tamén de cambiar o firme, un firme a día de hoxe que está feito de lousas de pedra que se levantan, que resultan incluso perigosas agora en días como os de hoxe cando están molladas. Bueno, cambiaremos ese firme por un firme como está xa no primeiro tramo do paseo, moito máis seguro, moito máis cómodo e moito máis doado de manter, non? Cambios no goberno local de Sanxenxo na recta final do mandato. A saída de María Deza no pasado mes de outubro súmase agora a de Paula Martínez, concelleira de Facenda, Economía e Persoal. A Popular entregou este mércores a súa acta de concelleira alegando motivos persoais. No seu sitio entra Óscar Vilar para asumir Economía e Persoal, mentres que Arabela Deza ponse á fronte de Facenda. Ademais, a partir de agora, o alcalde Telmo Martín asumirá a competencia de planificación urbanística e vivenda. Outro dos cambios nas áreas de traballo será o de Elena Torres, que pasará a ocupar a Concellería de Seguridade Cidadá, e Xoan Pérez, que vai asumir a de Cultura e Eventos. Doutra banda, o edil de Deportes, Mocidade e Voluntariado, Marcos Guisasola, ocupará a primeira tenencia da alcaldía. A Concelleira de Servizos Sociais e Maiores, Paz Lago, será a nova voceira do goberno e a segunda tenente de alcalde, e o concelleiro de Turismo, Juan Deza, convertirase no terceiro tenente de alcalde. Cambiamos asunto. 10 adegas da comarca do Salnés beneficiáronse dunha liña de axudas da Xunta para a reconversión de viñedos. Medio Rural repartiu entre elas 350.000 euros. Unha delas foi Terra de Asorei, que aproveitará a chega de 72.000 euros que lle concederon para a creación dunha nova plantación de 4 hectáreas en Agudelo, no concello de Barro. 39 adegas da denominación de orixe Rías Baixas beneficiáronse das axudas da Xunta para a reestruturación e reconversión da viña en Galicia. Medio Rural repartiu entre elas 1,5 millón de euros para proxectos que transformen o sector cara a un modelo máis sostible. Na comarca do Salnés foron 10 as adegas que se beneficiaron desta liña de axudas, cunha achega global de 350.000 euros. É unha forma de axudar a todos estes viticultores e bodegas que están facendo unha labor extraordinaria, non? Para que cada vez os nosos viños, os nosos caldos sean de maior calidade, sean máis sostible todas as bodegas e a produción que se fai, e hai que decir ademais que a DO Rías Baixas precisamente é a DO máis importante que temos en Galicia. Unha das adegas que se beneficiou destas axudas é a Meisina Terra de Asorei. Cunha achega de 72.000 euros farán unha nova plantación de 4 hectáreas en Agudelo, no concello de Barro. Non é plantar, en noso caso, 4 hectáreas máis, senón empezar a traballar en dúas cousas, en que o viñedo sea máis sostible, que a xente sea máis profesional, e tamén en traballar, se nós aquí estamos no que hoxe Terra de Asorei, unha adega onde nos unimos para ter calidade, competir, pois creo que hai que facer o Terra de Asorei do viñedo. Creo que temos que dar pasos para profesionalizar o viñedo. Nesa liña, dende Terra de Asorei poñen en valor esta aposta da Xunta por seguir transformando o sector a prol da sostibilidade, o tempo que se fomenta a profesionalización e internacionalización do sector. Consideran clave a colaboración público-privada. Esta colaboración público-privada, Xunta, Unión Europea e empresas privadas, é unha das claves de ese éxito, e creo que esa colaboración ten que continuar no futuro. Esa colaboración pública-privada permitiu que o Albariño alcanzara cotas de organización como empresas e cotas de mercado internacional que, se non fora
e hai que dicilo e agradecelo, esa colaboración pública, pois se tardaría 2 ou 3 xeneracións. E din que é fundamental seguir mantendo esa colaboración entre administracións e adegas nun contexto de incertidume global que ameaza conter tamén o seu impacto no sector. Bueno, e a volta da publicidade imos coñecer a Eros, un gato da rúa que atopou unha segunda oportunidade no Colexio Viñagrande de Vilanova. Pois de novo, aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra dá por rematada a entrega dos informes da Oficina de Transformación Comunitaria aos concellos para implantar sistemas enerxéticos sustentables e eficientes. Hoxe reuníronse cos representantes dos 11 municipios que quedaban pendentes para explicarlles o potencial do programa Máis Renovables para a creación de comunidades enerxéticas. Os concellos de Catoira e de Pontecesures foron 2 dos 11 que hoxe recolleron na Deputación de Pontevedra os informes elaborados pola Oficina de Transformación Comunitaria para implantar sistemas enerxéticos sustentables e eficientes. Documento que ten en conta as particularidades territoriais e estruturais de cada municipio. Que é unha ferramenta clave, fundamental, para a planificación enerxética desos concellos. Cada concello ten o seu potencial no que se refire a enerxías renovables, un o sol, outro eólica, outro o biogás, e aquí o que fai é diseñar esa planificación enerxética, permítelles avanzar na transición enerxética desde o local. Hoxe os concellos recibiron as explicacións por parte dos técnicos das conclusións do informe. Dunha banda, o documento contextualiza o potencial de cada unha das enerxías renovables para cada municipio. Da outra, recolle o estudo de viabilidade para o desenvolvemento de plantas fotovoltaicas en edificios públicos. O proxecto conta cun orzamento de 750.000 euros. Queda demostrado que foi un acerto, en canto que conseguimos fondos europeos para este proxecto, €500.000, o custo total do proxecto 750.000 euros, despertou un interés moi elevado nos concellos. De feito, houve centros de reunións, asesoramentos para poñer en marcha estas comunidades enerxéticas. Agora a Deputación continuará asesorando os concellos para avanzar na implantación destes novos modelos de produción e de consumo de enerxía máis sustentable. Actualmente son 7 as comunidades enerxéticas xa constituídas na provincia. Nos desde o TCO que fixemos poñer en marcha, como ben dicía o presidente, en todos os concellos, e os concellos, participan ao concello ou agrupan veciños en general, empresas, fomos a algún polígono tamén a facer algún estudio e ahora mesmo hai 7 xa que están constituídas. Esta iniciativa puxose en marcha hai case 2 anos e foi deseñada para os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Está enmarcada no proxecto Máis Renovables do Servizo Provincial de Acción Comunitaria. Vilagarcía avanza na creación do Gran Parque Arqueolóxico do Castro Alobre. O Concello iniciou os trámites para a musealización da Cetaria Romana e a Porta Marítima, localizadas na parcela da avenida Valle Inclán, contratando a redacción do proxecto. A empresa encargada será Citania Arqueoloxía, a mesma que fixo control e as catas nos terreos propiedade de Mercadona. O contrato axudicouse por un importe de case 970 euros e ten un prazo de entrega de 3 meses. Os traballos desenvolveránse na parcela comprendida entre o supermercado e o Parque Enrique Valdés Bermejo e a finca do Montiño, na que se empraza o asentamento castrexo, activo entre os séculos I antes de Cristo e o IV despois de Cristo. A zona a poñer en valor supera os 1000 metros cadrados, ao terse ampliado a superficie a protexer despois da aparición da Porta Marítima. A actuación consistirá na musealización dos achados ali atopados e a súa integración no conxunto formado polo Xardín Botánico e o Castro Alobre. Tamén se prevé habilitar un paso que comunique estas áreas e permita aos visitantes ter acceso directo a todos os espazos desta zona de Vilagarcía. Ribeira inicia o camiño para que o legado de Manuel Ayaso permaneza no Concello. A Corporación Municipal aprobou por unanimidade a aceptación da doazón das súas obras co compromiso de abrir unha sala para a súa exhibición nun prazo máximo de 5 anos.
As obras de Manuel Ayaso e a súa biblioteca pasarán a formar parte do patrimonio de Ribeira en cumprimento da vontade do autor falecido hai preto de 3 anos. O acordo unánime do Pleno para a aceptación deste legado inicia o camiño para inventariar e catalogar as máis de 2.000 obras doadas, así como a apertura dunha sala de exposicións que manteña viva a memoria do xenial artista ribeirense. Que don Manuel Ayaso lega ao Concello de Ribeira a obra e a biblioteca que non se encontre do que é pois dentro da súa vivenda, senón pois nun estudio que tiña o señor Ayaso. E o obxectivo pois deste legado é preservar no tempo a obra e a figura do artista galego a través da promoción, da difusión e da catalogación da súa obra pictórica documental. A tal fin, deberá inventariarse e catalogarse toda a obra cedida e expoñerse ao público nunha sala específica destinada a este autor na que se expondrá a súa obra pictórica e a súa biblioteca pictórica. Ese tamén é un dos requisitos que nos deixa pois este legado, nun plazo de 5 anos poñer a disposición pois da obra de Ayaso unha sala ou un espazo, non, para esa fundación e para albergar toda esa obra do artista. Mentre se traballa na posta en marcha desa sala de exposicións permanente, o Concello desenvolverá mostras temporais para seguir a difundir a obra de Ayaso, fillo predilecto do municipio que sempre amosou a vontade de que o seu inxente legado artístico fose patrimonio de todos os ribeirenses. Quen coñecía a Ayaso e falaba con el con certa frecuencia, pois el sempre dicía que quería que a súa obra perdurase en Ribeira, se quedase en Ribeira e que fose parte pois dese patrimonio ribeirense. Polo tanto, no seu momento tamén aquí se truxo unha iniciativa para facer a Fundación Manuel Ayaso, que contou pois co beneplácito de toda a corporación, e que pois temos que empezar a dar pasos para que esa fundación e para que este legado pois sexan unha realidade, non? E o proxecto de rehabilitación e mellora da eficiencia enerxética do Estudo de Arquitectura de Carlos Seoane para a Casa Consistorial de Ribeira acaba de resultar gañador da 10ª edición do Premio da Asociación Técnica de Galvanización, un certame que distingue o uso innovador do acero galvanizado en proxectos de arquitectura e enxeñería de España e Portugal. A convocatoria presentáronse unhas 460 propostas realizadas entre os anos 2021 e 2025. A través da intervención realizada mellorouse o illamento térmico do edificio cunha dobre capa de vidro na galería realizada cunha estrutura de aceiro. A cuberta conta ademais cunha zona activa enerxéticamente con paneis solares que xeran electricidade, unha zona vexetal que captura dióxido de carbono e un alxibe que recolle a auga da chuvia e a reutiliza dando servizo ao edificio, o que mellora a súa sostibilidade. O orzamento das obras de rehabilitación da Casa Consistorial de Ribeira foi axudicado por 2,3 millóns de euros, pero o presuposto total do proxecto ascendeu a unha cifra maior de ao redor de 3,8 millóns de euros, incluindo unha axuda de 2,8 millóns procedentes de fondos europeos Next Generation. O Concello de Boiro e a Asociación Ámbar asinaron esta mañá un convenio para a cesión dun edificio en Praia Xardín. A entidade habilitará nese inmoble 6 vivendas sociais con distintos usos que buscan promover a autonomía das persoas con diversidade funcional. Coa asinatura deste convenio, Ámbar inicia o camiño para facer realidade un proxecto no que leva anos traballando. O Concello de Boiro cedeulle o uso deste inmoble no que se emprazaban as antigas casas dos mestres de Praia Xardín para habilitar 6 vivendas tanto de transición como de emerxencia social. A maioría das familias que nos estuveron arroupando xe aquí pois son familias que veñen demandando desde fai anos pois un servicio como o que vamos a poñer a funcionar en este edificio que hoxe nos ofreceu e nos cedeu o Concello de Boiro. Son vivendas de diferentes tipos, vivendas de transición, vivendas para aprender a vivir, vivendas que son necesarias en algúns casos para emergencias familiares e emergencias sociales. Tras este primeiro paso, Ámbar traballa agora na implicación doutras administracións e entidades para conseguir fondos que permitan a rehabilitación e equipamento do inmoble, co obxectivo de poder dispoñer canto antes deste servizo tan demandado polas familias para seguir a promover a autonomía das persoas con diversidade funcional. É importante que as persoas teñan os apoios que necesitan para poder ser persoas autónomas, o que non é
de recibo é que unha persoa con discapacidade no século XXI sexa un problema para a súa familia, e en moitas ocasións o é porque as familias pois non teñen os apoios que precisan, e Ámbar está a brindar ese tipo de apoios, pero sobre todo poñendo a persoa no centro, empoderando a persoa para que a persoa cos apoios que precise tome as rendas da súa vida e sea un cidadano máis. Ademais do convenio con Ámbar, o alcalde destacou outros proxectos que están en marcha nas vivendas dos mestres, como a construción do centro de día de Agadea, que xunto coa reforma da Praza Central suporá unha profunda transformación da zona emprazada nun entorno privilexiado. Basta dicir que estamos nunha zona moi boa do centro de Boiro, rodeada de centros educativos. Temos aquí ao lado tamén o centro de día, temos a Galiña Azul, temos o CIP Praia Xardín, CIP Santa Baia, tamén o IES Praia Xardín, e bueno, este é un traballo que levamos realizando desde fai anos dentro do Concello de Boiro, de recuperar previamente estas vivendas antiguas que eran dos mestres que estaban en desuso. O primer paso foi poñernos en contacto ca Consellería de Educación para facer esa reversión desas vivendas a nome do Concello. Ese traballo se realizou e depois era darlle ese uso, non? Darlle ese uso e darlle unha segunda viva. E, bueno, dentro do Concello, pois, vimos que creo que tiñamos que crear aquí unha zona, unha área, non só educativa, sino tamén social. Bueno, por outra banda, a Deputación da Coruña pechou o prazo das convocatorias de subvencións de concorrencia competitiva da área de política social para este exercicio de 2026, cun orzamento global que supera os 13,4 millóns de euros. En total foron máis de 330 solicitudes presentadas, tanto por concellos como por entidades sociais. O obxectivo destas axudas é reforzar os servizos sociais, os coidados, o envellecemento activo e a atención comunitaria en toda a provincia da Coruña. Dende o organismo provincial destacaron o elevado número de solicitudes presentadas, o que confirma a importancia destas axudas para soster o traballo diario do tecido social e dos concellos. De contado van coñecer a Eros. Trátase dun gato da rúa que atopou no colexio de Viña Grande, en Vilanova, unha segunda oportunidade. No centro decidiron adoptalo e coa súa axuda fomentan valores como a convivencia e o respecto animal. A implicación da rapazada neste proxecto educativo está sendo exemplar. Así de cómodo atopamos a Eros agardando por nós neste colexio de Viña Grande, en Vilanova. A este gato cambioulle a vida hai agora ano e medio. Estaba na rúa e un día decidiu achegarse ata este centro. Dende aquela non só vive aquí, forma parte da comunidade educativa. Parece un gato neste cole en un estado, pois, como sempre, lamentable. Ten unha argolla no pescozo, o pescozo en carne viva, bueno, o estado lamentable. Dentro do centro pideron axuda para leválo, entonces, bueno, a miña axuda foi o que a atención veterinaria, solicitar, bueno, pois un poquinho de colaboración e col gato volver aquí, e así naceu o proxecto. Un proxecto que foi un éxito dende un primeiro momento coa implicación do profesorado e alumnado. A rapazada adórao e el cada mañá recíbeos no centro agardando por unha boa ración de aloumiños. Cando veu Euros ao cole foi totalmente unha alegría porque é super guai. Cando vimos ao cole salúdanos e cando marchamos tamén. E fixémoslle unha caseta de madeira. Este cole e Eros es como unha fantasía para mí. Yo, es que Eros me parece moi bien. Me parece un gato que tengo en mi casa. Todo o cole participou, por exemplo, na construción da súa casiña de madeira, pero o papel de Eros vai moito máis alá de ser unha mascota, converténdose nun recurso educativo transversal. Con el, o profesorado traballa a educación emocional, a convivencia ou o respecto cara aos animais. Nos primeiros momentos, claro, o alumnado acercábase moitísimo a él, pero tamén coñecen o respeto que hai que ter cun animal, como cuidalo, como respetalo. Foi moi ben adaptado no centro, foi moi natural. A través de Eros tiveron ocasión de achegar a rapazada de quinto e sexto todo tipo de temáticas, mesmo algunhas difíciles de abordar. Acercar os nenos o máximo posible ao contacto, pois eso, co que é un virus, o que é unha bacteria, tal. Dentro dos virus, a dificultad que nos conleva ver un virus, todo, presentarlle a súa existencia, pois en este caso intentamos mostrarlle como diagnosticar un virus a través dun test, o que é positivo, negativo, todo eso, xusto cao test de leucemia e inmunodeficiencia felina. Fomos traballando distintas cuestións coa temática de investigar quen era o paciente cero, que neste caso era a nosa mascota do centro. Dende o Centro e o Refuxio de Animais de Cambados están máis que satisfeitos ante os resultados desta experiencia que ademais é pioneira. É pioneiro a nivel autonómico,
tamén a nivel nacional. Normalmente as terapias fanan os cans e non os gatos, pero o máis curioso desto é que o gato foi o que elixiu el o centro. Eros é un bo exemplo de algo no que sempre compre insistir. Antes de mercar, o mellor é sempre adoptar e darlle unha segunda oportunidade a quen máis o precisa. Seguimos con máis asuntos. O auditorio da Casa da Cultura de Outes incorpórase á Rede Galega de Teatros e Auditorios xestionadas pola Agadic a través da Xunta de Galicia. Con esta incorporación, Outes dotarase de maior financiamento para o deseño dunha programación escénica estable ao longo de todo o ano e tamén de maior calidade. O Auditorio da Casa da Cultura de Outes xa forma parte da Rede Galega de Teatros e Auditorios. Esta mañá formalizábase o acto coa instalación da placa que identifica o centro como escenario da rede no exterior do edificio, por parte do alcalde Francisco Calo e o director da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil. Outes súmase así ao circuito de espectáculos promovido pola Xunta, o que permitirá ampliar e mellorar a oferta que se dá na localidade. Estamos moi contentos, moi orgullosos de poder formar parte desta rede galega. Como non, o Concello de Outes siga apostando polo ámbito cultural e con esta nova ampliación, digamos, o que se busca en todos os aspectos, ademais de buscar sempre máis financiamento, que é unha cousa que os concellos estamos día tras día detrás dela. Tamén, desde logo, que estamos buscando é unha estabilidade dentro da programación a hora de presentarlle os diferentes actos e programacións aos veciños e veciñas de Outes, non? O director de Agadic, Jacobo Sutil, destacou a importancia da colaboración institucional para ofrecerlle ao público espectáculos de xeito próximo e coas condicións óptimas para espectadores e artistas. Esta rede cumpre neste ano 2026 30 anos. Agora mesmo, xa coa inclusión do Concello de Outes, está formado por 42 entidades locais e 46 espazos. Por dar uns datos do ámbito da programación, neste primeiro semestre serán 307 as funcións que se programen nestes 46 espazos, con un orzamento de 1,29 millóns de euros entre a achega da Xunta de Galicia e a achega das distintas entidades locais. Pero máis alá dos números, un pouco que quere decir ser membro da Rede Galega de Teatros e Auditorios, como pasa a ser a partir de agora Outes, que é un dos concellos nos que hai unha programación regular de artes escénicas de carácter profesional. E iso é algo que desde a Xunta de Galicia valoramos porque é un pouco a rede, o noso neno que temos que coidar para o sector escénico galego, para o seu progreso e, sobre todo, para a súa estabilidade. A estrea do Auditorio Outense nos espectáculos da Rede Galega de Teatros e Auditorios arrancará o vindeiro 14 de febreiro, ás 7 da tarde, coa compañía Circote e a súa proposta para todos os públicos Cote Malabar. O día 21 ás 8 actuará Ibuprofeno Teatro, coa obra Reconversión, para rematar o día 28, tamén ás 8, co espectáculo de Marta Alonso, Bailar Agora. A libreira Luz Gallego, máis coñecida como Nenuca, e o editor Manuel Bragado serán os dous homenaxeados no Salón do Libro deste ano en Pontevedra. Con esta escolla, o Concello busca render tributo ás dúas persoas que representan a mediación entre a obra e o lector, a editorial e a libraría. Nenuca, ademais, mentres estivo á fronte da librería Seijas, conseguiu transformala nun referente da literatura infantil. Ademais, sempre colaborou coa organización do Salón do Libro. Pola súa banda, no seu labor como editor, Bragado traballou con autores tan importantes como Fina Casal de Rei, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo ou Ledicia Costas. O seu único libro como autor, Dona Carme, ven de ser escollido entre os 20 gañadores anuais da Fundación Cuatro Gatos. A homenaxe a Luz Gallego e a Manuel Bragado será o día 21 de marzo no marco da programación do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra, que se vai desenvolver do 6 ao 22 de marzo. Que normalmente temos homenaxeado escritores, escritoras, e xa o ano pasado abrimos o foco á traducción, porque o libro é algo moito máis amplo que o traballo de unha única persoa escribindo o que disfruta unha única persoa lendo o seu libro. É moito máis. Hai toda unha cadea de traballo
que probablemente comece nas editoriais e remate nas librarías. O salón foi a nosa casa tamén, porque desde a primeira edición eu estaba facendo un traballo para a Facultade de Publicidade, pero a partir do segundo xa entramos a traballar no salón e despois no equipo da organización, que era un equipo de xente que traballábamos arreo para cada edición e tiñamos reunións cada 2 meses durante todo o ano para preparar o seguinte salón. E hoxe correspóndeme agradecer o Concello de Pontevedra e o Salón do Libro pois esta gratitud que teñen comigo e expreso o compromiso pois de apoialos como sempre o fixen neste proxecto do Salón do Libro, en un proxecto máis ambicioso que creo que poda acuñar o Concello de Pontevedra, que é convertirse nunha das cidades do libro e da lectura do mundo. E así rematamos, máis novas en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, e aquí dentro dos minutiños, programa especial con todo o que deu de sí a edición deste 2026 de Fitur, a feira de turismo máis importante de España. Graciñas como sempre por estaren aí, adeus.